Desafío xojantín que te vin. Quen será hoxe, quen será quen, de nos poñer a xogar con noso corpo e lingua a vez. Lanzamos un novo reto ás entusiastas xojantinas Nerea e Chus para se mergullar no grande libro Bota e rebota e cae na túa boca, na procura dos xogos máis divertidos. Quen sairá triunfadora coa súa proposta? Bueno, Chus, eu hoxe traioche un xogo divertidísimo. Vou vos presentar a todas e a todos vos un xogo que se chama A Seriña do Mar. E un xogo que vos vai encantar seguro, porque ademais de cantar, tamén se baila. E ademais non lo presenta un ser maravilloso que vive nos nosos mares, as sereas. É un xogo que se xoga en roda. Agarrámonos todas e todos da man, mentras xiramos na dirección contraria as agullas do reloxo. E cantamos así. Sereiña, sereiña do mar, ven buscarme para... E aquí temos que dicir unha acción que imos representar a medida que vayamos cantando. Por exemplo, sereiña, sereiña do mar, ven buscarme para nadar. E nadamos todas. Sereiña, sereiña do mar, ven buscarme para... xantar. Sereiña, sereiña do mar, ven buscarme para xantar. Que, gusta vos? Xogamos? Sereiña, sereiña do mar, ven buscarme para voar. Sereiña, sereiña do mar, ven a buscarme para saltar. Sereiña, sereiña do mar, ven a buscarme para... Hoxe, Nerea, vou ser eu a que triunfe co meu xogo, porque imos contar nin máis nin menos que cun señor lobo, ou señora loba neste caso, pero unha señora loba con reloxo. Eu vou estar desta banda daqui co meu reloxo, que son unha señora loba elegante con reloxo, e vos ides estar da outra banda da lá. E como non sabedes que hora é, ides chamar por min e dicirme: Señora loba... Eu, que estarei de costas a vos e sin mirar, respondereivos: Que? E vos preguntaredesme: Que hora é? Eu mirarei no meu reloxo e direi: Son as 4. Entón, polo tanto, vos teredes que dar 1, 2, 3, 4 pasos e volveredes chamar por min: Señora loba... E eu, que? Que hora é? Mirarei o meu reloxo e direi: Son as 7:30. Entón vos teredes que dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pasos e medio. Pero dunha volta vos preguntaredesme: Que hora é? E eu direivos: É a hora de papar. E entón sairei correndo detrás vos a tintar pillarvos antes de que cheguedes ao voso punto de saída. A quen pille será o novo señor lobo ou señora loba. Botámoslle unha. E como sabemos quen a panda? Sei eu un dito por botar as sortes. Mira, rabo de boi, rabo de besta, dixo meu pai que estaba nesta. Ah, eu sei outra. Pelo gato, 24, 1, 2, 3, 4. Chus, pandas. Señora loba, que hora é? Son as 4. 1, 2, 3, 4. Señora loba, que hora é? Son as 2:30. 1, 2, Señora loba, que hora é? Son as... Hora de comer! Nova, señora loba. Señora loba, que hora é? Son as 3. 1, 2, 3. Chispún, estoupou. Agora vos a quenda. Xogade e testade os dous xogos que vos traemos e contádenos cal vos gustou máis.